porque eu sempre lle digo a meus compañeiros que en 4 anos non se fai concellado, non se aprende, non hai concellado despois de pasar os 4 anos, e máis se estás gobernando, porque estás na oposición non tentes a mitad das cousas. Entón espero que non lles deixaran as arcas moi baleiras, estos do PP, que son todos uns santos, que son todos os que cumplen a lei, son todos uns... Non, son os homes de Dios. E nós que somos homes da terra, o que si, al menos que non nos deixaran este concello con outros moitos buracos, e que este novo equipo, que sale con moitas ganas de traballar, que diga para Santa Comba, que fan de Santa Comba e poña en lugar que debe ser. E gracias polo pacto, e dende Narón e do que podo ser eu personalmente,